traballar aquí pois non é unha cousa moi doada, sí, moi fácil. Xogámonos a vida todos os días que vimos, sabes? O pasa que nunca vas pensando en que vas morrer ni nada, porque senón xa non sales da casa, non? Pero xogámonos a vida todos os días, en cambio esta profesión non está catalogada como unha profesión perigosa, non? Onte era o primeiro día que había moita marea, entón xa a xente aproveita para apañar os milloriños, e hoxe pois xa non nos hai tampos, porque hai a mesma marea, un pouquiño menos, onte era 0,50, hoxe é 0,53 creo, entón onte baixaba máis a marea e podían baixar hasta baixo, hoxe xa non poden baixar, unha polo mar e outra porque non hai tanta marea e outra porque xa non ten os percebes eses, xa non son tan bons. Consideras o vosso traballo Jodido. Non, gustándoche, que lle guste. Pasa que cando hai moito mar, pois, non xogas a vida máis, non? Cando hai moito mar, xogas unha vida, pero despois como mariña da justo, de aparecer. O tema dos coeficientes reductores é que temos os coeficientes reductores máis baixos do mundo laboral. Isto quere dicir un 0,10, quere dicir que che descontan un mes por cada ano traballado para a jubilación, non? Entón, esa é unha asignatura pendiente que teñen os políticos cara a esta profesión, non? Despois tamén está precisamente esa problemática das jubilacións, non? Que son as jubilacións que se paga moi pouco para a jubilación, non? O sea, unha jubilación moi precaria, non? Mulleres outra fábrica non temos, solo o mar, entón pois decidín ser percebeira a pesar de que é un traballo perigoso, somos mulleres casi todas as percebeiras da pé, os homes son de a flote, solo que despois tamén veñen, cando abrimos aquí o Roncudo, veñen tamén a pé. Vendina 230. Carallo. 230 euros o kilo. Este que é contanos os precios ao ano, que é o mellor do ano, non? Sí, nestas fechas é os mellores precios do ano, nas navidades. Outra cousa que sempre falamos tamén do precio máximo do percebe, pero ninguén fala do precio mínimo. Aquí moitas veces acadaba un precio de 8 euros o kilo ou 10 euros o kilo. Hasta agora vendíamos na lonxa en Corme, pero quedaron moi pouquiños compradores e pagaban o percebe pouco. Aproveitamos agora estas datas para ir vender a Coruña, que ali pagan nolo máis. Isto é debido, antes vendíamos en Corme, non? Pero en Corme, bueno, fomos perdendo compradores, ingresos. Entonces, hoxe podetes comprobar, non? Que vas a Coruña, que é onde está precisamente a demanda, que vendió ese percebe do Roncudo pois a 230, 235 euros o kilo, non? E aquí, pois ese percebe posiblemente non superaría os 100 euros, os 90 euros, os 80 euros, non? Entonces, o que se busca sempre é o mellor mercado. Este proxecto que temos, que é a comercialización propia desde a cofradía do percebe do Roncudo, non? Temos a marca registrada e esperamos que unha vez que encontremos mercado para ese nicho comercial para o noso produto, pois que podamos mellor vender o noso produto, pasar directamente do recolector, que somos nós, non? Ao consumidor, non? Aunque polo menos haxa un intermediario. O que se trata é de incrementar os ingresos dos percebeiros, que é o obxectivo final da cofradía de pescadores e da propia agrupación. De que se non viviríamos ben, a xente pensa un percebeiro gana moitos cartos, 200 euros o kilo, non é así, porque iso é solamente nas datas de
de verán e ahora no Nadal. Despois o resto do ano temos que vivir a conta do que estuvemos facendo agora. Que cousas criticarías da vosa profesión que se puderan mellorar? Moitas. O furtivismo son un deles. Tanto o de fora como o noso mismo. Marcho que teño que currar, que teño que facer un peso.